Continuamos neste Vigo Debate. Estamos tratando antes da publicidade que, claro, os partidos de esquerda, a socialdemocracia, chegaron ao poder, gobernaron e gobernan e, ao mellor, as súas políticas decepcionaron a moita xente ou ese discurso que moitas veces pois podría ser incluso a dereita o que aplica a esquerda. Que opinades vos aquí deste lado da mesa? Guillermo, Carlos? A ver, eu quería decir un par de cousas, sobre todo, unha cousa que dixo Xulio, que non estou moi de acordo mal, é dicir, o goberno actual é socialista, en coalición socialista co Grupo Plurinacional de Sumar e antigamente con Unidas Podemos. Notouse ben a diferencia cando o Partido Socialista gobernou con maiorías absolutas cando fai en coalición. É dicir, hai unha cuantía melloría na súa xestión política e, sobre todo, na praxis, ¿no? Ao final, nas políticas o que miramos son os avances e as melloras para os dereitos dos traballadores e a clase traballadora. Cuantitativamente isto foi así, é dicir, iso tamén a cidadanía do Estado mirou e refrendou o goberno de coalición con unha segunda legislatura. Esperemos que isto non se quede aquí, que vayamos avanzando e que sigamos avanzando en dereitos. Eu non dou para nada a partida gañada por unha posible coalición de dereita e ultradereita nas próximas eleccións. Nos temos clarísimo en Izquierda Unida que imos a dar a batalla con todas as nosas naves para que eso non sexa así. Quería dicir un par de cousas. Unha cousa importante que é a xuventude, non? A xuventude que todos os vemos como un problema, para min é parte da solución. Cando a xuventude que temos unha xuventude moi ben preparada, moi ben cualificada, non como a mellor en outros momentos onde as cualificacións educativas non eran tan potentes, cando eles descubran verdadeiramente a cara oscura da ultradereita, vai mudar. Pero para iso hai que saltar unha cousa que é moi complexa para a esquerda, que é o discurso do odio. Ese discurso do odio, de odiar intrínsecamente, que ahora está de moda ser un canalla e ser un... ¿Y por qué miras para mí? Un desarmado, no, digo para que me lo reafirme. No, miro para ti para que me lo reafirmes, no porque seas un canalla. No, decía que isto a esquerda o levamos moi mal. Por qué? Porque non é a nosa maneira de facer política. Nos non sabemos mentir, nos costa moitísimo porque se nos nota, sabes, se nos nota, cando mentimos se nos nota moitísimo, que estamos aí de papanatas, en cambio a outros o fan perfectamente, viven deso, viven da mentira, viven do fake, viven das declaracións fora de contexto, e estamos mirando, que a máis que a mí o que me preocupa máis é que posturas liberais que máis ou menos eran democráticas e tal, o están esquecendo, sabes? Xa todo lles vale, a esquerda, a dereita ampliada, o Partido Popular está caendo en esa trampa de que todo vale, de que de calquera maneira, que isto é unha verdadeira pena, non? Carlos. A fortaleza da izquierda foi sempre a fortaleza do movimento obreiro. Isto está claro. A fortaleza da izquierda non se pode buscar nos medios en determinados medios de comunicación, nin teóricamente. Ten que ser na propia organización de traballadores, ten que ser na movilización ciudadana, é dicir, o movimento obreiro, é dicir, o movimento ciudadán, temos que volver a reconsiderar todo isto. A escola da izquierda no noso país é a movilización. A escola da izquierda no noso país son os sindicatos, son os partidos, o concepto partido, o concepto militancia, o concepto dedicación, o concepto energía, non perder o tempo en outras alegrías, verdad? A concentración de intereses, de loita por liberdades, problema de despedidos, problema de convenios, non había dispersión de valores fai 50 anos atrás, cando folga xeral do 72, gran folga europea, de onde hai que sacar moitas enseñanzas, en donde participamos conxuntamente, verdad que sí, compañeiros? Verdad? Aquela foi unha gran escola europea, según el diario Le Monde, por exemplo.
Era moito máis fácil organizar, con todo, era moito máis fácil organizar na esquerda naquel momento que hoxe, mobilizar os traballadores, mobilizar a sociedade, porque había o valor do diálogo, porque había o valor do debate, cousa que hoxe non hai diálogo, cousa que hoxe non hai debate. Hoxe é únicamente o que acabamos de ler en determinada prensa nacional, o que acabamos de escoitar en determinado medio de comunicación, e punto. Esa falta de debate, esa falta de movilización, e sobre todo esa falta de vinculación de intereses partido-sindicato, partido-sindicato, partido-sindicato. É necesario que esa vinculación funcione para fortalecer a esquerda. Se non funciona esa vinculación de intereses, vai haber unha dispersión de valores reivindicativos, como houve dispersión de valores reivindicativos cando entramos no Concello. Entramos no Concello, bueno, nos Concellos de España, bueno, e pasou o mesmo que pasou en Italia e pasou en Francia, verdad? Tan pronto como despois do fascismo, entraron nos Concellos ou entraron nas comunidades autónomas, verdad? Que, claro, empezaron a deixar outros problemas de lado e empezaron a centrarse en temas administrativos, deixaron os temas laborales, deixaron os temas sindicales, dedicáronse a outros labores, a outras... E claro, a esquerda veu abaixo. Sí. Carlos, deixa que te corte porque senón Sí, se falamos sí. tanto non... Falamos tanto... Vamos para controversia. Sí. Venga, Xulio, que te... Non solo Pero si for un ten que ser poquinho. boas palabras entre nós, non? Creo que a controversia é interesante sempre que teña unhas formas, non? Eu gústame falar de Partido Socialista, non de Partido Socialdemócrata. O Partido Socialista Obreiro Español ten 149 anos e unha das súas señas de identidade é que quere gobernar para cambiar as condicións de vida da xente, para mellorar as condicións da vida da xente. Tú eres máis comunista, Pon por riba de todo, comunista que a eso vou, socialista. a eso vou. Teño a miña alma partida, porque eu fundo o PCG, do Partido Comunista de Galicia, nun intre no que o Partido Comunista de Galicia era o único partido prácticamente realmente activo na oposición e creando mellores condicións de vida, porque o Partido Comunista no seu momento na dictadura foi o que máis loitou pola liberdade, amnistía, estatuto de autonomía que se impuxo aquí en Galicia con forza fundamentalmente gracias ao traballo do PCG. Entre outras cousas, eu militei ali porque o Partido Socialista prácticamente non existía, non tiña mobilidade, pero é que o que é crucial para a esquerda é que se deixe de complexos de grandes ideoloxías e que procure gañar eleccións para gobernar, para cambiar e mellorar a vida da xente, como se ten mellorado neste goberno actual, onde felizmente están xuntas as esquerdas dentro do que cabe. Creo que esa seña de identidade de partido de goberno é algo crucial, porque é como se cambia de verdade a fondo nas condicións actuais, non salimos dunha ditadura xa, as condicións de vida da xente. E por iso é crucial. E para iso o Partido Socialista non pode ter só unha mirada hacia a esquerda exclusivamente. O Partido Socialista xa con Zapatero virou a esquerda sustancialmente. Xa con Zapatero empezaron a verse políticas de esquerda e non gobernaba coa esquerda, digamos, non socialista. Finalmente, no Partido Socialista ganou unha posición de esquerda que representaba Pedro Sánchez despois do que sabedes que pasou o que pasou no Partido Socialista. Pero ten unha obriga, ten que gañar eleccións, ten que ter un resultado electoral enorme. Si triplicamos ou quintuplicamos os votos da esquerda, é vital, e para iso é crucial que miremos aos sectores máis centrados, aos sectores máis moderados. Non podemos ter unha posición exclusivamente esquerdista, porque entón perdemos todas as posibilidades de gobernar, que é o crucial. Eu saúdo que gobernemos coa nosa esquerda, porque é evidente que xogan un papel cara a determinadas reivindicacións que están na alma do Partido Socialista, pero que en moitas ocasións non se poden levar a cabo ou polo menos non levar a cabo como quere determinada esquerda. E quero poñer, permíteme, un pequeno exemplo que ten que ver co que decía antes Olaya, non? O tema da lei do sí, solo sí e sí,
Bueno, xa non me... Sí, así, solo sí é sí. Pois solo sí e sí. Foi a recalcitrancia, o orgullo dunha ministra de Podemos o que impediu, o que fixo que esa lei fora enormemente negativa a efectos do que estábamos a falar antes de ver como determinadas posicións asustan a determinados homes e determinada xuventude. Si se modificara, porque é imprescindible que haxa unha rigurosidade técnica, unha rigurosidade xurídica para que as cousas funcionen. O manter, o negarse a modificar unha lei mínimamente, sin cambiar o cogolliño do solo sí e sí, sin cambiar ese cogollo, foi unha das cousas que prexudicou enormemente a esquerda, indubidablemente. Hai determinadas posicións esquerdistas, no sentido peyorativo, que perxudican. O que é vital é que socialistas e esa esquerda enténdase dentro dunhas posicións que non poden poñer en dúbida que hai que gañar eleccións. E gañar eleccións supón un amplio espectro de cidadáns. Hai un tema que é o de a fragmentación da esquerda, que isto moita xente tamén parece que foi un desgaste que se canse deste tipo de opcións. O vemos no vosso lado, por exemplo, Unidas, xa comentaste, Unidas Podemos, Sumar, os diferentes nomes das coalicións, o BNG tamén ten diferentes almas, que tamén se notan moitas veces. Como se pode corregir isto? Porque isto moita xente se pregunta, porque parece que hai unha serie de egos e tal que é difícil de... que sempre van a estar aí, que van a impedir un pouco que haxe esa unión. Nos en Esquerda Unida, Izquierda Unida, Federal, temos, claro, o noso coordinador federal, Antonio Maillo, o citou públicamente, non? Temos especial énfasis en que nos juntemos, que falemos da proposta programática. O que nos une as esquerdas é o programa. É dicir, son as propostas. Para salir dos problemas complexos que a ultradereita dan solucións sinxelas e buscar enemigos, nós temos que dar solucións tamén sinxelas, que sexan fáciles de entender e consensuadas. Temos unha grande fortaleza, que entre nós podemos falar. O que decía Carlos, o diálogo e a participación nas nosas organizacións é algo importante. E temos que facer valer. A min pareceme, pois, experiencias como o novo Fronte Popular francés, unha moi boa experiencia de unidade esquerda. Non digo que se teña que repetir, que se pode repetir en todas as tipoloxías de... A pregunta dirá, pero non gobernan. Non gobernan, pero han contenido un goberno de ultradereitas, que é algo moi importante. E non gobernan neste momento. Os procesos de unidade son complexos. O decimosnos que temos a experiencia de vivilos en repetidas ocasións, sobre todo porque estamos facendo moitas probas, sabes? Moitas probas, temos a vontade de que algunha desas probas vai sair ben. Vai sair ben, bueno, de feito, o goberno de coalición xa é unha pequena fronte popular, aínda que non sexa unha fronte como ao estilo francés, pero que deberíamos, por lo menos, de facer un espazo común de debate aberto. Antes de rematar. Quería darlle gracias a Xulio por recoñecer ao Partido Comunista de Galicia e ao Partido Comunista de España o seu traballo en caras desa movilización cidadá nos momentos duros deste país. Vale, Olaya, que debate por sin falar. Varias cousas. Unha que estou de acordo con Carlos cando dice da importancia de mobilizar aos traballadores e as traballadoras e o papel que teñen que xogar os sindicatos nesa cuestión e que ten que haber unha vinculación partido-sindicatos de maneira clara. Non poden confundirse, pero os partidos tamén deben ter unha referencia importante no que fan os sindicatos para poder achegarse a ese sector tan importante que ten que votar a esquerda. A mí o que me parece preocupante é iso, que a veces estamos, ou en xeral a esquerda estou a falar, non quero facer un análisis partidario do que atinxe a min persoalmente e a miña organización, sino un enfoque xeral do tema. A mí o que me preocupa é que para ganar votos a esquerda asume consignas, asume
cousas nos seus programas que son de dereitas, porque se trata de conciliar votos do centro-dereita ou de arrastrar xente da dereita, non? Entón, eso significa que vas a crearte un electorado ficticio, porque a igual que chega hoxe vai ser mañán, e estás alonxándote do teu electorado, do que é realmente de pensamento de esquerdas, que antes falábamos a diferencia en que hai de ser de esquerdas no que é a defensa do colectivo e dos dereitos de todas e todos e o que é a dereita da defensa do individual, non? Entón, a min eso me parece que é unha cousa importante. E logo quería decir outra cuestión, porque antes falaba algo Guillermo de que a esquerda non pode, non pode facer determinados discursos porque a súa ética non lle permite, etc. Efectivamente, cando unha esquerda fai discursos que non lle corresponden, o seu electorado a castiga, a dereita non. A dereita aplauden e ademais o entenden perfectamente. É valor, é valor. Pero en todo o que se está analizando nestes momentos polo que está a pasar no mundo, se conclúe que a dereita e a extrema dereita, sobre todo, está cadando o éxito que está a cadar non por ofrecimentos electorais económicos ou sociais, sino emocionais. E aí radica o que el decía dos discursos do odio. É dicir, se chega xente, antes se falaba, dicindo aos homes, queren acabar con vos, non queren darvos dereitos, queren sustituir as mulleres en todo o que tedes vos, queren acabar... E hai xente que efectivamente chega a eso. Os emigrantes chegan aquí para quitarte a túa casa, a túa muller, os teus fillos, E entón se empeza a odiar aos emigrantes e a non entender que os emigrantes están chegando non somente por as súas realidades de onde veñen, sino porque aquí se necesitan para traballar, porque se necesita mau de obra, non? Entón, como temos que elaborar desde a esquerda plural discursos que tamén vayan ás emocións das persoas, pero as emocións das persoas daquelas cousas que nos emocionan as persoas de esquerda. Claro, a min esos dous exemplos non me emocionan, a min me retraen, me afastan. Pero entón temos que buscar discursos que nos emocionen tamén, e iso creo que é onde está o dilema, non? A ver, Carlos, como se pode emocionar a... Temos que recuperar ese valor de izquierda. Temos que recuperar ese valor de izquierda a través dos sindicatos, a través da universidade, a través do movimento ciudadano. Non nos asustemos. Temos que seguir organizando a sociedade, porque a izquierda non se pode convertir nunha mera gestora do aparato público, porque estamos nos convertindo nos grandes gestores, nos grandes parlamentarios e parlamentarias que dan solucións de como poñer impostos ás grandes fortunas, que é necesario, de como ampliar a seguridade social, que é necesario, e tantas outras cousas. Pero estamos caendo solamente neso. E, mentras tanto, o fondo da nosa casa organizativa, que é o sindicato, o partido, verdad, a organización que mobiliza a universidade, etc., etc., témola descuidada. A izquierda debe ser un referente de transformación social, pero sin dispersarnos tampouco en tanta bandeira de tipo cultural. Non nos dispersemos, porque de pronto aparece ONGs cun aluvión de frentes como son os ecológicos, que son necesarios, os ecológicos, os feministas, a inmigración, claro, alabamos todo, perdemos os nortes e olvidámonos do ballastaje fundamental que son os centros de traballo e a conquista do benestar de vida. Organización e sindicatos. Dice unha cosa, Olalla, que parece moi importante, que os conceptos que moitas veces a parte da esquerda fan distorsionar o seu sentido. Por exemplo, eu poño un exemplo moi claro, non? A utilización da clase media, que hai moitos partidos da esquerda, europeos e españoles, que utilizan a palabra clase media como a mayoritaria. De feito, se vamos ás enquisas do CIS, vamos a chicha, os datos, a maioría da población española
considérese clase media cando está non é verdade, é dicir que non é verdade, todos dependemos dun salario, polo menos somos clase traballadora. Logo, a maneira de encantar a xente, isto non é tocar unha flauta que soa ben, sí que a sensibilidade e a percepción de atracción é importante, pero eu penso que o que temos a nosa atracción é dar solucións as cosas máis prioritarias. É dicir, dar solucións aos problemas da vivenda, dar solucións a cara ás condicións para ter traballos dignos que nos cubran as nosas necesidades, non solamente as básicas, senón as culturais, as creativas, e a mellora dos servizos públicos, que é unha realidade, que é un deterioro constante, sobre todo tras el paso de gobernos E logo, simplemente, el valor de los sindicatos, non? Hai que loitar contra ese novo movimento que parece que os sindicatos son uns vagos que non fan nada e tal, cando é totalmente o contrario. Hai que recoñecer o seu traballo. Xulio. Eu, por suposto, que teño unha absoluta ligazón co que é a clase traballadora, e sinto que a maior parte da sociedade española e galega son traballadores, e no Partido Socialista, felizmente, fálase das clases traballadoras, fálase moi pouquiño de clase media, porque entendemos que o fundamental é que todos somos traballadores. Pero eu quixera discrepar nun par de cousas. Fala de presentar programas electorais marcados por atraer a sectores moderados, marcados por posicións de dereitas. Eu quixera que do programa do Partido Socialista se dixeran exemplos nos actuais, dende Zapatero para cá, se dixeran cales son esas cuestións, porque eu discrepo totalmente. O que hai é unha posición claramente de esquerdas, pero que hai que aplicar levando con nós a maioría social, que hai que aplicar levando con nós a maioría social. O contrario é meternos nas catacumbas. E vou poñer un exemplo, o tema de Palestina. Que maior emoción pode despertar nos que somos persoas o desastre, o genocidio que está pasando en Palestina? Cabe a actitude de decir, pois rompemos totalmente relacións, non facemos absolutamente tal, ou facer o que está facendo o goberno español e o seu presidente fundamentalmente, que é tratar de levar connosco a maioría dos países europeos que están nunha posición moito máis feble que a nosa. A nosa é clara pro Palestina, pro Estado palestino. Éramos 4 países en Europa, agora xa somos 17. Hai que facer un traballo de ir purrando, levando a esos países, e cando falo de países, falo tamén da maioría social en determinados cambios que teñen que ir, obviamente, hacia o progreso e hacia a esquerda. Eso é contando coa maioría social. E para contar coa maioría social non se poden decir tolerías de avanzar por riba do que a xente está disposta a avanzar. E hai que avanzar. Sin dúbida, no tema palestino, a posición do goberno español é exemplar, tendo en conta eso, que o que queremos é que toda Europa se movilice e deixe de pechar os ollos ante o desastre que hai en tal. E unha última cousa. Pero breve, eu discrepo totalmente no análisis que facía Olaya de Ucrania a Rusia. Eso é, discrepo absolutamente. O maior dilema que temos hoxe a nivel mundial é unha loita de países democráticos frente a países autoritarios. En países autoritarios, dada a deriva que está levando Estados Unidos, poderase incluir a Estados Unidos dentro de pouco. Esa é a loita fundamental. A loita fundamental é esa, e non pode haber a menor dúbida no apoio a Ucrania en contra de Rusia. Xa sei que a UPG dentro do bloque ten unha posición todavía absolutamente distinta respecto a eso, eso é absolutamente crucial. Se nos equivocamos en eso, nos equivocamos en algo crucial. Moi razonada. Deixa falar o Olaya agora, Xulio. No, digo moi razonada, porque non se pode esquecer que cando Rusia entra en guerra con Ucrania había unha situación na que
se creaban as condicións para que pasara eso, porque había uns acordos que se asinaran entre Ucrania e Rusia, que se conocen como os acordos de Minsk, que nunca foron cumplidos por Ucrania, porque había un goberno en Ucrania que non era precisamente democrático, que non é precisamente democrático. Que é fascista, hai que dicirlo. É dicir, que Es en Ucrania había unhas fascista. condicións, e que había tamén no fondo? Pois o interés de Estados Unidos en crear bases da OTAN en Ucrania. Se tú creas bases da OTAN en Ucrania, para que as creas? Para que as creas? Bueno, esto é Sobre outro todo ahora debate. Sí, a verdade é que cando dice tamén- Estados Unidos, cando dice Estados Unidos con toda claridade que quere anexionarse Canadá e que quere anexionarse Groenlandia. Se aquí hai alguén que dice que se quere anexionar algo, son os Estados Unidos neste momento. Porque o de Rusia e os territorios rusos e ucranianos, eso é unha controversia moi profunda que teñen que solucionar diplomáticamente. Esto para- E hai que Pablo, traballar, esperade. en todo momento para que a diplomacia actúe e se creen condicións de que chegue a paz dunha vez e non a beliserancia que efectivamente ten Rusia e que efectivamente ten Ucrania, entendendo Rusia e Ucrania como Putin e Zelensky, porque outra cousa é o pobo que está a sufrir as consecuencias desta barbarie. Outra cousa é o pobo, tanto dun lado como de outro. Estamos sempre a rematar. Queda un minuto, Carlos, veña, para poner o broche final. Te deixo a ti. A clase obreira non desapareceu. A clase obreira cambiou. E ustedes me dirán, a que ven isto? Detrás da clase obreira está o poder da izquierda. Detrás dos sindicatos está o poder da izquierda. Hai unha nova valoración nas tácticas de unidade, que xa non son a valoración de fai 50 anos. Hai unha nova valoración de táctica de diálogos con todos os partidos convergentes. En eso España estamos dando un gran avance e un gran exemplo a nivel europeo. Bueno, pues aquí lo dejamos. La verdad que esto voy a tener que hacer segunda parte, ¿eh? Porque nos É quedó... unha pena que Ai, rematara pero coas é discrepancias emocionante, que obviamente serían enormemente interesante profundizar, Claro. porque o que creo que é fundamental é a loita democracia autoritarismo no intraactual. Absolutamente Bueno, crucial. quedou constancia diso. Guillermo, Carlos, Olaya, Xulio, un placer os catro, ¿eh? Moitas Igualmente. Gracias. Boas E tardes. a vindeira semana máis Vigo Debate aquí en Televigo. Os esperamos. Adeus.